A Administración La Fortuna de Ribeira volveu repartir iso, fortuna, entre os seus clientes. Este segundo premio da Lotería Nacional deixou 480.000 euros moi repartidos entre unha trintena de clientes, a maioría deles habituais. É un premio trátase dun número abonado, recibimos todas as semanas 4 series, 40 décimos, e bueno, está repartido entre clientes que xogan todas as semanas, son aproximadamente 18 números abonados que están aquí, e os outros restantes vendenos en ventanilla. A satisfacción de premiar aos clientes da casa engádese para o propietario da Administración o feito de que deixarán a maior parte do beneficio no pobo. Sí, efectivamente, a verdade é que sí, gusta sempre que polo menos os premios, que repartir premios aos administradores, o que queremos é que dar premios, e bueno, neste caso son clientes continuos de todas as semanas. Nós estamos contentos porque, digamos, a xente que lle tocou é xente daqui do pueblo, é xente que realmente, pois sí, o vai a gastar, digamos, aquí no pueblo, e iso é o que nos satisface a nós moitísimo. Como xa acontecera en 2009, cando repartiron outro segundo premio, as vendas animáronse dende que se coñeceu a nova. O goteo de clientes esta mañá foi constante. Digamos, é a segunda vez que damos un segundo premio. O anterior segundo premio foi no 2009, tamén outro abonado, o 31507, que tamén se venderase íntegro, os 100 décimos. Unha vez que salen que das un premio, pois sí, xa efectivamente ao largo do día de hoxe se incrementou un pouquiño máis a afluencia de xente en comparativa á semana pasada. Iso suele pasar en todas as administracións que suelen dar un premio. O premio non pode chegar en maior momento para dinamizar as vendas nun sector que resultou moi afectado durante a crise da COVID-19.